O presidente de ENCE, Ignacio de Colmenares, alertou a pasada semana da posibilidade de ter un susto maiúsculo ambiental na pasteira. Unhas declaracións realizadas nunha reunión cos traballadores da fábrica que espertaron o malestar e a preocupación en Pontevedra. Por unha banda, a Asociación pola Defensa da Ría exixe o seu peche cautelar e considera que a Fiscalía debe actuar de oficio. Eu creo que esta ameaza merece xa un reproche legal e, de feito, estamos pedindo que se estudien estas afirmacións, que se estudie a situación na que se atopa a seguridade no interior da fábrica e a vista de que esa situación perigosa da que fala o señor Colmenares é consecuencia das súas políticas de inversión en seguridade, pois que se tomen decisións nese sentido, no sentido de que se produza un reproche penal por esas ameazas. Mesma opinión no Concello de Pontevedra. Anabel Bulías anunciou que o Goberno local enviará un requirimento á empresa para que aclare as declaracións do presidente e instará a Xunta de Galicia e ao Ministerio de Transición Ecolóxica para que actúe de oficio contra ENCE. Nos necesitamos saber e precisamos ter a certeza e a seguridade que os 84.000 veciños e veciñas de Pontevedra viven nun entorno seguro. A voceira do Goberno local pediulle tamén aos responsables da empresa que deixen de xogar, de amedrentar e de coaccionar. Unha de dúas para nós. Ou temos ao lado da casa un susto maiúsculo que afectaría as persoas, como o propio Colmenares recoñece e nos parece inadmisible, ou isto é un paso máis nesa estrategia de coaccións, de mentiras, de ameazas, para saltarse a lei, para saltarse os intereses públicos e para seguir actuando con privilexios que son de outra época. O voceiro do Partido Popular en Pontevedra tamén se manifestou a este respecto. Rafa Domínguez mostrou hoxe unha dobre preocupación. Estas declaracións me dejan unha doble preocupación, unha medioambiental e me aseguran que se cumplen todos os criterios e que hai revisiones moi rigurosas, e outra, la preocupación de que 500 familias se van a ir al paro en el año de la mayor crisis de la historia. Yo creo que para Pontevedra es muy mala noticia.